Todos podemos ser libres e ter os mesmos dereitos. Homem e muller son iguais dende o seu nacemento. Dende o principio da historia, ui ai ai, ui ai ai. Gobernaron sempre os homes, as mulleres dependían do xénero masculino. Concienciémonos todos, isto ten que acabar, todos xuntos podemos ser iguais. Concienciémonos todas.